O edificio situado nunha das naves da antiga fábrica de curtidos da Chaínza xa está rematado e listo para o seu uso. A súa rehabilitación integral foi posible grazas a unha subvención dos fondos da Axencia Galega de Desenvolvemento Rural, a GADER, e do propio Concello, con investimento de preto dos 500.000 euros. Converterase no primeiro albergue do Camiño de Muros Noia cara a Santiago. Un edificio rehabilitado recientemente con financiación tanto con fondos do GDR 25 do Grupo de Loa e financiación municipal, de tal xeito que con un investimento de aproximadamente 500.000 euros conseguimos poñer en valor este edificio que forma parte do conxunto das instalacións da antigua fábrica de curtidos da Chaínza, e este edificio foi adicado, unha vez rehabilitado, ao uso de albergue. Se configura como o primeiro albergue do que é a ruta da ría de Muros Noia hacia Santiago. O edificio está totalmente equipado, dispón de 25 prazas, ademais de baño e duchas accesibles, cociña e lavandería. Cada unha das habitacións dispón de un módulo de 4 literas, como son 6 habitacións, supoñen 24 prazas en literas, máis unha habitación para persoas con discapacidade ou mobilidade reducida, de tal maneira que ofrece 25 prazas a eses potenciales usuarios. Agora o Concello ten intención de darlle continuidade ao proxecto de rehabilitación das naves da Chaínza a través dunha nova licitación para a reforma doutro dos edificios ali existentes, para convertelo na factoría da mocidade. Vai a supoñer a posta en valor do mesmo con un investimento que procede en parte con fondos do Plan de Obras e Servicios da Diputación da Coruña, máis fondos conqueridos a través do Grupo de Acción Local Pesqueira. Esa factoría da mocidade vai a permitir que moitos dos xóvenes da localidade pois podan facer actividades lúdicas, actividades culturais, actividade social e actividade creativa dentro do mesmo, con temáticas que permitan que esa franxa de idade de rapaces e rapazas dende os 14 ata os 20 anos prácticamente pois poidan ter un punto de encontro.